Ola a todos. Entre os anos 50 e 80, ser gaiteiro, digamos, non estaba tan de moda como agora. Eso sí, os gaiteiros que había eran moi bons e normalmente estaban vencellados os grupos da sección femenina ou de educación e descanso do réxime franquista. O gaiteiro que imos coñecer esta noite tivo a sorte de vivir esa etapa, e digo tivo a sorte porque o fixo nun lugar onde a música tradicional estaba protexida por grandes figuras. Figuras como Amoxenas, Pepe Militón ou os irmáns Portela. O gaiteiro que imos coñecer esta noite, que se chama Manolo Solla, Lucho, o gaiteiro de Vilariño, aprendeu con algún deles e tamén tocou con algúns deles, por exemplo, con Xesús Portela ou con Enrique Otero no famoso grupo Os Cruceiros, que eran tremendamente populares nos anos 60. Lucho despois, seguiu tocando un montón de grupos durante toda a súa vida e deu clase a dúcias de nenos e de mozos e ainda segue dando clase hoxe en día. Con el imos falar de todo isto e de toda a paixón que lle transmitiu a eses nenos, unha paixón que el naceulle en Vilariño, cando ia percorrer as parroquias e os lugares do famoso Entroido de Io. Con el falaremos desa infancia en Vilariño, falaremos tamén da súa adolescencia en Vigo, da súa etapa de mozo como sindicalista e, por suposto, das súas andanzas de gaiteiro. Así que esta noite, no Alalá, temos as andanzas do gaiteiro de Vilariño. Eu un rapaciño pequeno con 12 anos, 11 anos, máis ou menos, tendría 11 anos, andaba na escola no Io, e viña da escola, escondía os libros ali debaixo, onde están facendo a fogueira, que ali había uns xuncos, e marchábame co defunto do meu tío José Pardavila, que era tío meu, dice, Lucho, vente con nós para Ría de Vigo. Salían os barcos e de aquí, 6 homes, e o patrón, 7, e 2 rapaces sentados en riba da proa, bojando, dando a volta todo ese monte, todo por aí por detrás, hasta chegar a Ría de Vigo, a Playa de Rodas. Eu chegaba aí a esa punta, e xa me mareaba. Mareaba, empezaba a botar a comida para fora, e o defunto do meu tío dicía ao filho, José, colla a Lucho, mete debaixo da proa, e ponle un caldeiro, para que comite no caldeiro, porque se comitaba nas panas, despois eles de noite onde dormían. E así era a vida de Lucho, foi a vida de Lucho na Playa de Vilariño. Remo para arriba e remo para baixo. 3 días de escola e unha semana na Ría de Vigo. Por as circunstancias da vida, meu pai daquela traballaba en Vigo. Entonces tratou de buscar unha casa en Vigo e levounos daqui a vivir para Vigo. E parece-me que foi o mellor que pude facer meu pai, porque por lo menos, a min por lo menos, a meus irmáns non sei, pero a min sacoume daqui do charco. A infancia de Luchiño, que é como lle puxo súa avoa cando veu nacer, foi unha infancia moi dura, pero tamén moi feliz. Agora, cando ven de visita a Vilariño, o lugar da súa nenet, non para de saudalos a todos. Peta pouco. E tamén foi un rapaz bon, Vilariño. Foi un rapaz bon. Porque aquel Luchiño rebulideiro que tiña que sair ao mar pola noite era un neno que se facía querer. Aquí segue tendo amigos e moitos recordos musicais. Será que a vida de Lucho sempre se moveu a ritmo de música. Estivo en moitos grupos. Cando era un mozote tocaba cos cuncheiros ou en Vento das Cíes. Despois en formacións famosísimas da época como os Cruceiros, un dos máis importantes grupos de música tradicional dos anos 60. Nel tocaban figuras como Enrique Otero ou Portela. Tamén formou parte de Airiños Galegos de Sampaio e foi un mestre de dúcias de nenos. El sempre recorda os que lle axudaron na música, a Melitón, a Moxenas, a Portela, pois dese mesmo xeito recordan a el os seus alumnos. Nos ensinou a sentir as cancións, nos ensinou moitas cousas importantes. De estar no escenario, que non é só subir e tocar, hai que subir ben vestido, ben unha gaita non é calquer instrumento, é a gaita de Galicia, galega, e sabe representar iso. Me daba clase a min, a meus irmáns, a meus primos, isto era o profesor do pueblo, vamos, para todo o mundo. Como persona, un fenómeno, xa se mira, cada que ten e sigue sendo como un rapaz con todos. E como maestro, unha máquina. Foi o primer gaiteiro que conocín, como a min e os rapaces novos, pois para eles sempre foi, non sei, un dios da gaita.
cando me preguntan onde son, eu digo sempre que non vivo pero son. Non vivo pero son. Eu son de Vilariño, nativo, natural de Vilariño. Aquí foi onde Lucho empezou a abrir os ollos. Aquí mira ti, como había que vivir daquela. E despois daqui, entonces marchamos para baixo, para a playa. Pero primeiro, eu nací aquí. Isto antes todos eran pedras para arriba, pedras para baixo, como eran todos os lados. Para chegar hasta aquí, costaba ferra farinha. E despois para baixar por aí abaixo, peor. E no inverno. No inverno, mellor te pasabas nunha pedra, xa dabas con nariz alá na carretera. Viña ese Pepe Pichita, que era moi amigo meu, e dicía, Lucho, se metes conta da becerra, para que non me entren nas veigas, cando viña a buscar, traeche un cacho de pan. Porque, por un anaco de pan baila o can. E así bailaba Lucho Solla tamén, por un cacho de pan. Hasta que cheguei a Vigo. Entón foi cando en Vigo empecé a tocar a gaita. Na escola había rapaces que eran moi listos. Eu era moi parvo na escola. Eu xa andaba ou con un trompo no bolsillo, con trompo, ou con tirabolas, ou con calquera cousa andaba eu. Os libros sempre riba da mesa. E cando os que sabían máis estaban nas mesas de diante, o maestro chamaba a ti, o encerao. E eu dir de atrás con tirabolas, plá! A que lle tirabas ao maestro ou ao rapaz? Non, os rapaces. Entón, fastidiábame que tamén eles contestaran ben e despois iban a chamar a min e eu non lle contestaba. Ah, sí, é que ti non estudiabas, ainda por riba fastidiabas que os outros estudiaban. Era moi rebelde, moi rebelde. Ainda así tes vos recordo, non? Moito, porque a min... Que decir, a pesar de que algunha vez che caera algunha ou de que tes eu vos despois ainda vim recordo. a acabar a escola aquí a Vigo, non? Porque antes de entrar en Álvarez, vim a acabar a escola a Vigo. Porque con 13 anos daquela, a escola era hasta os 14 anos. Hasta os 14. Aos 14 anos, ou salías da escola a traballar, porque a universidade non iba a sair. E un día, cando viñamos para Vigo, mirei un letreiriño que dicía aí na Fraica de Álvarez, se admiten aprendices de 16 años e pinchele de 18. Xa, coño, vou vir aquí a pedir choio, eu. E fun. Pero ti tiñas 13? Tiña 14. 14. E ainda non cumplira os 15. Pero eu fun a pedir choio. Sabía que non iban a dar porque non tiño 16 anos. E dixo o meu gerente, pero sei quantos anos tiene? 16. No. Hostia, é moi alto, pero 16 años non tiene. Me tiene que traer un certificado de nacimiento del juzgado. Dixo, bueno, se me fastidiaches. E falei con miña abuela, a abuela ten que vir comigo ao xuzgado, porque tiño este problema, e a ver como podemos arreglar se me poñen un ano máis para entrar a traballar en Álvarez. Chegamos ao xuzgado, miña abuela falou ali con un funcionario, e dixo, señora Juana, iso non lle pode facer. Eu o que pode facer é facer así un números un pouco raros, a ver se pican. El puso o 19 do 4 do 35, pero o 5 fixo así medio rabudo, medio tal. Eu tiña que inventar algo para que o 5 parecera un 4. E no lugar de tercer no 35, que nacer no 34. Entón adelantaba un ano. Claro. Cheguei a casa e dixo a minha irmã, mira, cando viñas para arriba da escola, a ver se me traes un pouquiño de tinta igual que esta. E mi irmán truíme. E daquela non había bolígrafos, eran plumas. Eran unhas plumas, non? E truíme a tinta. E eu lá... E di aí como tiña que facer eu un 4 en riba daquele 5. E saliume ben, ostra. Saliuche ben o 4. Saliume ben o 4. A tinta era igual. Igual, Manexache ben a pluma. Tuve moitos maestros, moitos. O primeiro maestro meu foi o defunto de... xa morreron todos. Foi o defunto de Tito Musenas. Musenas foi o primeiro que me deu a min as primeiras notas da gaita. E regalou un punteiro cando marchou para Francia, díxome, Manolo, aí che quedas ese punteiro. Quero que cando viña de Francia, a ver se sabe facer as escalas. Pero claro, botou, eu que sei, os anos que botou Musenas alá en Alemania ou en Francia, por aí estuvo. Pero eu seguín aprendendo con outros gaiteiros, como despois, como o Vinino Méndez, o Pucho. Pucho foi que todos os domingos me chamaba, Manolo, ven por a miña casa, que vamos a ver, facer escalas, e Pucho enxenar unha cousa, Pucho enxenar outra. E un día dixen, bueno, Pucho, agora que xa sei tocar algo, por que non me compras unha gaita? Dixo, unha gaita vale 500 pesetas. Que eran de encarga. Eu entonces xa traballaba en Álvarez, Dixo, eu como vou facer para ganar, para xuntar 500 pesetas, para ter unha gaita? Sí. Bueno, pois eu iballe facendo trampa no sobre a meu pai, porque había que dar os sobres na casa as semanas, que non era como Canto ganabas en Álvarez? Ganaba, vamos a ver, eran 6 pesetas, 6 por 7, 42 pesetas, porque nos pagaban o domingo tamén. 42 pesetas a semana? A semana. E tiñas de que dar a teu pai as 42? Home, sobre cerrado.
Sobre cerrado. Amigo. Había un quiosquiño ali frente á fábrica de Alves, había un homiño vello, pequeño simpático, pero o homiño non sei por qué. Eu salía aos sábados, daquela pagaban aos sábados. Eu salía aos sábados e iba a sentir, señor José, debe ser capaz de abrir este sobre. O vello abría, Sí, como abría. Eu non sei. Nunca che aprendeu o segredo. El abriu o sobre e se canta che saco, 2 pesetas. O sea, que te ibas quedando con 2 pesetas a semana. Mais ou menos iban quedando. Hasta que ao ano xa me puxeron a traballar a mí nunha máquina a facer vasos. Entonces xa ganaba, ao mellor, 10 ou 12 pesetas máis, era un estajo que che daban por facer ese traballo. E ti non dixeche nada na casa? Nada. Calao como un peto. Manoliño Solla quedaba xo no bolsillo. Eu xuntei as 500 pesetas. Cando xuntei, fui un asunto puxa dellos. Toma, 500 pesetas. Cómprame unha gaita. Unha gaita de buso, das mellores que había naquele entonces. E ainda teño colgada na casa, Esa gaita non está colgada. Aí foi cando eu empecé a... Coa gaita ao lombo, dalle que te pego. E veña, dalle. E os de veciño de San Paio, queixaban de meu pai. Solla, o teu fillo, me cago no Dios, que o pai non nos deixa descansar, non nos deixa... Dalle que te pego co carallo da gaita, non toca nada, e fai... Claro que cando non sabes tocar a gaita é unha tortura. Iso aburre, oh Dios, iso... Eu escapaba para o monte. Eu digo do monte controlaba cando meu pai entraba. Cando meu pai entraba na casa, porque eu miraba desde o monte, miraba a casa, non? Bueno, meu pai entrou, espero unha hora máis, esa durmo. Se está dormindo. Entón, depois entro eu, pero... Eran unhas portas grandes de madeira, tiñan unhas chaves como foron da iglesia, unhas chaves grandes como foron unhas chaves da iglesia. Esas grandes. Que o abrir facía a porta. Eu tiña unha hermana que me morreu, que era moi buena, miña hermana era moi buena. E dicía, Nieves, cando ti te deixes, botas a miña chave por debaixo da porta e deixas a cerradura así, pouquiño, para non facer eu ruido cando entre. E facía, eu viña... Abría a porta, volvía a cerrar, metíame na cama. No outro día meu pai xa se levantaba así da mañán, traballaba no puerto, entraba ás 9 a traballar, pero sabe da casa así da mañán, porque iba a pé, hasta Vigo. Xa se lle olvidou o que conta, meu pai xa se lle olvidou. Pero que aventura, Sí. No Entroido era época da festa maior, porque o Entroido de Ío era sempre tremendo. Iso é un espectáculo que non se mira sempre. Como era aquel Entroido cando ti eras rapaz? Porque non se parece, bueno, parecese, pero non era igual que o de agora. Non. Yo estaba esperando a que villaran os carnavales, aquilo era un espectáculo. Daquela xa iban vestidos así de blancos, Non, de... sí, co pantalón blanco. Despois, moitos anos despois, ti foches ao Entroido de Ío, pero sendo gaiteiro. Exacto. Ai, amigo. Tiño Mira, unha- xa se pon a cara de alegría. Tiña unha ganas locas de aprender a tocar gaita para eu ir a tocar o meu pouco. E agora andase ben, que son camiños, pero daquela había que patinar, pero de carallo de mico, Camiños de carro, de burro, saltando por encima das pedras, e había que tocar. Con que grupo ibas a tocar a Ío? Con Airiños Galegos. Con Airiños Galegos. A primeira vez que eu fun coa gaita, que eu ia antes co bombo, Xa. cos concheiros. Sí. A primeira vez que fun coa gaita foi no 73, debo de ser, ou así, 79, para tocar en Vilariño, porque eu tamén quería dar o puntillazo Ai, amigo. en Vilariño. Claro. E fomos os primeiros gaiteiros que levamos pandereta. Aquilo foi un éxito, Foi un éxito, foi porque nomais que eu entrar o domingo á tarde por Vilariño adiante, 5 gaiteiros,
coa nosa saquitilla, que daquelas os gaiteiros non levaban saquitilla. Presentamos Milariño como caballero, o sea, como... Marcando tendencia, que se di. O Pepe Militón, que era hostia, que a pandereta empezou a cambiar de man na pandereta, a tocar que mindiola, levantamos o público. E depois o lunes no palco, cando tocamos o lunes no palco, o primeiro gaiteiro a subir no palco en Milariño éramos nós. Claro, despois os outros. Aquilo foi, tocamos... Saliu moi bien, moi bien, moi bien. O sea, que ti quedaches orgulloso. Eu quedei orgullosísimo. Medraches unha cuarta ese día? A mellor sí, ou unha cuarta e media. Para Lucho, tocar daquela en Vilariño era un orgullo tan grande como pasear agora ao lado da súa neta. Se vos ides fixando, veredes que onde está el, sempre está ela. Tamén na bodega, o lugar onde están os mellores reservas deste gaiteiro. Este foi o primeiro bombo que fixen eu. E pois teño, claro, o tambor que tamén o fixen eu. Estes traxes que nos teño aquí colgados, os primeiros traxes que fixen están aí. A miña neta, sí, señor, é a heredera da nosa casa. Mira, eu teño a gaita que teño aí. Aquí teño 3. Aí están, 3 gaitas. E 4 flautas ou 5. Estes son os foles, que os curto eu. Para servicio meu, non para vender, que eu non os vendo. Entonces, primeiro, hai que botalos en agua con cal, sacarlle a lán, despois curtilos con pedra lumbre, casca de carballo, e telos así un mes así na agua, máis ou menos. Entón, eso curte. Son traballosos, porque despois de que estean curtidos, por exemplo, este é o cu do carneiro. Esta é unha pata, esta é outra pata do carneiro. E aquí hai que furar para meter isto. E o que é a cabeza era esta. Esta é a cabeza. Estando os puriños ben tapados e non perdendo, sempre controlas a afinación sempre ao mesmo sentido. E non hai fallo ningún. O que pasa é que son traballosos, E así foi a vida miña de gaiteiro. Aí sentadiño, había veces que viña de ensayar de Vigo cando tocaba cos cruceiros, sentábame eu solo, o meu chegaba a casa ás 9 ou ás 10 da noite, sentábame eu soliño aí nesa silla, neso, non sei se era esa, xera outra, non? Eu solo aquí na bodega hasta 1 da mañán ou as 2. E tuve unha suerte que tuve unha sogra moi boa, moi buña, Entón dicía a miña muller, Rosa, vai a buscar o teu home que mañán ten que levantarse ás 6 da mañán, e son as 2 da mañán e ainda está na bodega. Eu solo aí coa gaita ao lombo, dalle, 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 a serra, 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 eu solo. Bueno, porque ten que ser así, o que algo quere, algo lle custa. Mentres espabilabas como gaiteiro, tamén espabilabas Na fábrica tamén, claro. Na fábrica. Sí, sí. O período de aprendizaje era aos 4 anos, pero eu, ao ano e medio, eu xa fui ao sindicato a reclamar unha categoría. E fui a reclamar a categoría de oficial de primera. E o encargado dixo, como te vou dar a categoría? Manolo, se non acabaste o período de aprendizaje. Escolle, pero eu estou facendo... Non, pago xa a diferencia de aprendiz a operario, de tercera. Pagaba unha diferencia. Mire, pero de aquel eras moi neno para estar xa reclamando cousas. Era moi neno, pero había que reclamar, porque a mí os cartos facían falta, e o traballo sabía eu facer. Pero aí xa entrei un pouco a darlle así o rabo dentro do movimento obreiro. E despois seguiches, entraches no Partido Comunista. Dicho ahora parece así algo normal, porque hoxe en día, pues, calquera é do que queira, e podes expresar como queira, pero daquela, ser do Partido Comunista tiña matices importantes, quer decir, era, entre comillas, un risco, ou non? Os comunistas parece que todos tiñamos rabo. Rabo e cornos, todos, Entón, claro, era difícil falar diso tamén daquela. No 63 foi cando me prenderon. Prenderonte? Íamos para casa, prenderon porque me colleronme botando. Non me colleron directamente, pero os encargados xa me tiñan moi marcado. Pero por que te prenderon? Por botar otavillas. Por botar otavillas. E que decían aquelas otavillas? Que cousa tan terrible podían decir aquelas otavillas? Si chamando mellor ao paro, ou a unha folga, ou a non velar dentro das fábricas, a reivindicar cousas, Que reivindicabades daquela, por exemplo? Fundas para os aprendices que nos pertenecían en Álvaro, nunca nos las deron. Non había fundas? Non. Había que traballar coa roupa que lavas da casa, ou tiñas que lavar un pantalón vello para chegar ali e cambiarlo. E que máis se reivindicaba? Non sei, horarios ou... Que cambiara o sistema. Non había cuartos de baño, non había nada. Querías ir no turno de noite, querías ir ao cuarto de baño, tiñas que ir con papel onde puñar os pés, porque non sabía tan siquiera onde puñas os pés. Era complicado aquilo, era toda unha miseria. Claro. Era moi complicado. Hasta depois, nos anos 60, que foi cando as cousas empezaron a mudar un pouco, entón, bueno, se empezaron a facer cuartos de baño, se empezaron a mirar aos aprendices ou a xente de outra maneira,
Era fastidiado, eh? Claro, se empezou a cambiar todo, Sí, entonces... despois no ano 60 a cousa empezou a cambiar un pouco xa máis. Na década dos 60, cando a miseria empezou a quedar atrás, a televisión entrou nos fogares galegos. Entón Lucho fixo algo que daquela era extraordinario. Puxolle a música a varios anuncios publicitarios da radio e da televisión. E aínda máis, gravou 2 discos. O primeiro foi cos cruceiros, e ese foi un dos momentos máis gloriosos. Anos inesquecibles de premios, recoñecemento e viaxes por España adiante. Mira, nos 60 tamén foi cando entraches nos cruceiros. Sí. Nos 60 e pico. Sí, non se sente moito, sí, entrei nos cruceiros. Porque Cóntame. ese tal Pandemillo me dixo, vou te levar para asuntos cruceiros. Pero os cruceiros xa eran Home, palabras eu maiores. pensar nos cruceiros era como un rapaciño pequeno que xoga ao fútbol nun equipo de zonas e de aí pasa a primeira división. Era un grupo dos millores daquela que vía en Vigo, sen despreciar aos outros, porque, bueno, se che dicen que tamén estaban os de Castrelos, que tamén Gravastes un disco gravamos un En disco, Madrid. un LP. en Madrid, un En LP. Madrid. E como foi eso? A ver. Eso foi, eu que sei, eso... A min cando Portela me dixo que tiña que ir con eles a gravar, Pero fostes a gravar a Madrid. a Madrid, e íbamos para votar un día en Madrid, no día facemos o xoio, pero temos que ir en Madrid, sí, temos que acabar as cousas, porque os cruceiros eran moi exigentes, tanto Portela como Enrique eran moi exigentes na música, Xa. para eles mesmos. Entón, antes de gravar, había que darlle unha volta á cousa, non? Non sale ben. Outra volta. Bueno, ahora sale ben, pero empezabas a gravar, porque chegas a Madrid, meten os cascos nos oídos, un aquí, outro lado, outro no outro lado, e xa, ahora como... Pensaba eu, para min, era como consultamos nós todo isto, para que todo sala ben todo por ali. O maestro que estaba ali, que era, chamabanlle, o maestro Cisneros, dixo ao Portela, yo non voy a exigir nada porque yo veo que ustedes son mucho máis exigentes que yo. Mira, despois deso de gravar o disco cos cruceiros, gravaches outro máis tarde, nos 70 e algo, 71. Non sei, no 70 algo, no 73, 71 ou por aí, o 72, non sei. Bueno, con Airiños de Sampaio. Airiños galegos de Sampaio. Sí. Pero ainda estou esperando a primeira nota que me viera a min da casa para ir a cobrar o porcentaje dos discos. Bueno, mellor ainda chega, eh? Si chega. Ainda chega. E sendo humilde como é Manuel, contribuiu dun xeito sustancial e fundamental a manter a tradición viva neste século e nesta cidade. Eu diría que Manuel Solla realmente é un obreiro da gaita no mellor sentido da palabra. Que sempre se disculpa que non é un músico de solfa, que non sabe, que non... E para min eu sempre lle digo que eso non, a grandeza túa non ten nada que ver con eso, e eres un gaiteirazo e non necesitas de partitura, porque non, é así.
gaiteiro obreiro, como decía antes Xaime, só se fai a base de facer dedos. E isto sábeno ben Alfredo, que facía dedos ca maza no bombo, e Antonio, outro bo gaiteiro e amigo de Lucho. Xuntos compartiron moitos e emocionantes momentos no grupo Eiriños Galegos de San Paio. Hoxe tocan xuntos outra vez. Pero postos a mirar atrás e recordar emocións, Manolo Solla tamén se acordou dos moitos nenos aos que lle aprendeu a tocar e a querer a gaita. Algúns agora xa son homes e mulleres grandes, pero seguen vendo a Manolo cos mesmos ollos de cando eran cativos, como o mellor mestre do mundo. Para tocar a gaita non só hai que colocar ben as notas, un gaiteiro ten que ter algo máis, non? Bueno, ten que ter de todo, ten que ter incluso hasta chulería para estar tocando en un sitio. Aí está. Ten que ter algo de solera, algo de aire. O que se chama orgullo gaiteiro, non? Claro. Posición. Se pon a tocar tamén está tocando, está mirando por chan, para coño que está mirando por si lle rouban os zapatos. Hai que tocar coa cabeza levantada e tocar con un aire de gaiteiro, ainda que non o sea. E os rapaces eso era fano? Sí. Sí? Todos os rapaces meus fan inda hoxe o que eu lle transmitín. Todos. O outro día estuvamos no Carballal, eu non lle dixen a ningún rapaz como tiña que colocarse, colocaronse eles como acostumbraba a facelo. E hoxe todos tocan máis que min, que para mí é unha satisfacción, que cada un deles toque máis e mellor co que toco eu. Hombre, pero os primeiros pasos, démonos aquí, danlle nos dediños, non fajas así, fai de outra maneira, levanta este, baixo outro, eu que sei, había que estar así martillando con rapaciños, os rapaciños ás veces cansábanse, bueno, que xa estou cansado, non hai que cansarse. Eran 2 horas de clase, me parece que era, non? Sí, 2 horas de clase. E 2 horas de clase había que aguantar aquí, mecha. E agora son os fenómenos. Eles a min sempre me respetaron moito e ben, e eu a eles igual. Moito e ben. Eu, sí, desde que teño uso de razón casi, teño el como un punto aí de mira, non? A destacar algo de Solla é iso, un fenómeno. Para mí, vamos, polo menos. E despois, é como un pai musical casi, non? Porque, iso, empezas aquí con 6 anos que non eres nadie porque eres un mocosiño, gusta de xogar ao fútbol, miras como tocan a gaita os maiores. El quería todo o mundo. Todo o mundo que viñera aquí chegábamos a estar 11, 12 rapaces aquí tocando, todos da mesma edad, máis ou menos. Que era así, era bestial. E fora por onde foras era solo no de Solla, entón todo o mundo te conocías, Éramos os rapaciños do Carballal, sempre foi así. Tanto te enseñaba pezas moi variadas, como te comentaba anécdotas da súa xuventude, te partías de risa con él, se pasaban as horas moi rápido. Podería seguir agora con él tranquilamente, é moi divertido. Cando me necesita, me chama e eu vou a donde él queira. E nada, seguiré tocando a gaita gracias a él. Sempre que estamos con él, sempre nos di que nós non só aprendemos o que él nos ensinou, sino o que non nos quería ensinar, tamén o aprendimos igual. O que nos dicía, escoitade, mira que cando chegamos arriba tocábamos a canción que él nos puso, pois sempre nos dicía, vos sempre estades apretando un collón contra outro, ao final, vades vos a pasar por riba de nós. Bueno, é o que sempre nos di, no? Pero bueno, él é o mestre, e Manolo é único. Eu teño 75 anos. Pero parece-me que teño menos, porque como levo parte da miña vida metido en medio dos rapaces, parece-me a mí que sou un rapaz máis. Sí, é certo. Como gaiteiro, cal foi a época que máis disfrutaches? Parece-me que
eu ao botar a gaita ao lombo se disfruto. Parece que disfrutei sempre igual. Porque ao botar a gaita ao lombo eu só disfruto. Igual que cando tocabas no monte, ti solo, que cando tocabas nos cruceiros, que cando tocabas... Sí. E cando o defunto de Portela me dicía, Manolo, íbamos a tocar aos barcos que viñan consignados por a Casa Durán, aí ao Muelle de Vigo, ao Canberra e todos esos barcos, e tiña que ir con Portela. E cando Portela me dicía, Manolo, mira que mañan tens que ir a tocar comigo. Ou pa semana ven un barco e Enrique non pode irte... Ibedes tocar aos turistas que viñan en barcos, en transatlánticos. Sí. E os turistas que cara poñían? Bien. Vai, así lle gustaba. Sí? Moi bien. Eu cada vez que me puñía a tocar a gaita ao lado da Portela, esa pensaba que era un Ronaldo, así un xogador dese. Ao lado da Portela, gustaban porque Portela era todo un gaiteiro. Claro, de onde viña? Eu viña de tocar das tabernas. Pero si Portela tocaba contigo porque ti tamén eras bo gaiteiro. Bueno, pero tocaba comigo porque, eu que sei, non sei se era porque bo gaiteiro non era, pero bueno, non me facía mal. E a Portela, claro, como gostaba tamén a miña forma, pois iba a tocar comigo. Do moito que lle queren todos grandes e pequenos é excusado que vos falemos, porque xo vedes, por onde pasou este gaiteiro deixou sempre un regueiro de amigos dispostos a armar festa. A ver, veña, tocar o que cairá de Basora. Elección libre. Animalo a él, a que siga, e agradecerlle que haya feito toda esta labor que leva facendo durante moitos anos, que é enseñar a rapaces, máis para que a xente se dé conta que non é solamente tocar, senón é tocar, pero con sentimento. Ter ese gusto, ese sentimento que tiña os gaiteiros de antes, como eu. Empecé con él aos 14 anos de forma profesional e continúo agora con isto e vivo disto, o sea que me deu a miña vida. En sí, a mí foi como un pai impresionante. E para nós é un orgullo telo aquí. De hecho, non hai unha porta neste pueblo que se lle cerre. El vai onde vai, pete na porta que pete, está ben recibido sempre. Volver a Vilariño, o lugar no que naceu, sempre é emocionante para Lucho. E hai 2 anos, os da Asociación Cultural O Gato organizaronlle un homenaxe. Nótase que aquí todos o aprecian moitísimo. Un gran amigo. Por eso veño a colaborar con él do que faga falta. Estou disposta a eso e já moito máis. Calquera momento dado podría valer para dar clases de gaita, sobre todo cando hai alumnos que lle gusta tocar a gaita. Pero a historia é enganchar a ese rapaz pequeno que queda abrallado e asombrado con unha persoa como Manolo. Entón, pois, para min é un gran placer poder estar hoxe con él aquí compartindo todo isto. Eu quizá me quedo con algo que sí me enseñou e que iso me quedou moi marcado, ¿no? Que hai que ser, non é ser virtuoso da gaita, sino ser gaiteiro. E eses valores de gaiteiro si mos enseñou ele, si me quedaron moi grabados. E sobre todo, enseñounos unha cousa que é o de respetarnos e admirarnos uns aos outros. Iso, co tempo, con ensayos, e sobre todo con moita humildade, chega un a ser un gaiteiro.
Sampaio é onde vive agora Manolo Solla. Este lugar é a outra metade da súa vida. Nesta casa, na lareira de Isabela, é onde ele e a súa muller criaron a súa familia. Agora vive enfrente e a bella casa foi restaurada polo seu fillo para convertela nunha tapería. Nela están moitos recordos de Lucho, por exemplo, aquela primeira gaita que tanto esforzo lle costara comprar e outros moitos obxetos, e cada un ten a súa anécdota. Xa vedes que Manolo Solla nunca está só, sempre hai música. Hoxe están con el os parrulos de lavadores, un dos grupos aos que lle dá clase. A relación desta xente con el é case familiar. Aparte de ser un buen profesor, es muy buena persona, la verdad. A mí me enganchó mucho Manolo porque es muy humano, es muy cercano, no se cree nada, nos alienta mucho y hace que te guste la gaita. Es un encanto, la verdad, Manolo, muy bien. Mi profe. Eu comparo cos maestros primitivos que había antes. Aquí é onde aprendes, despois, o que aspire máis, ou que teña menos edad, ou que teña máis, poida seguir por outro lado, bien, pero as primeiras letras non hai profesor como ele. Sabemos que a Manolo Solla, a Lucho, todo isto emociona moito. E non é para menos, porque este gaiteiro ten un poder de convocatoria nunca visto. Amigos, familiares, alumnos, todos querían sair no alalá falando das maravillas deste home. Pero ademais, este lugar ten un significado especial para el. Tanto que, por respeto, nunca toca nesta casa, porque aquí, xa vos dixemos, criou os seus fillos, e eles, desgraciadamente, xa non están. Pero estarían orgullosos de que para seu pai, para Lucho e para Monse, a súa nora e para a súa neta, a música continúe. Mira, a gaita, que disfrutaches moito dela, usáchela tamén nos momentos malos? Porque momentos malos ti tamén tuveches na vida, e importantes. Usáchela tamén nos momentos malos? Os sei ves porque tuve moitos amigos que tiraron por min pa diante. A Lucho morreronlle 2 fillos, con anos de separación. Foron 2 golpes tremendos e... Mira, o primeiro que morreu iba a facer 19 anos, foi a traballar, virouse a moto non lle fixo nada, el deu coa cabeza na llanxa, quedou ali pasmado. Mira, eso é algo durísimo. Bueno, eu xa non quería tocar máis a gaita, xa deixo, non quero tocar máis, porque para tocar a gaita hai que ter mor, hai que ter mor, hai que ter gusto, hai que... A xente non lle importa o problema do gaiteiro, o que lle importa é que a xente ten que mirar o gaiteiro, ou o músico, ou o artista, ou quen sea, con cara de risa, con cara alegre. Entón eu non quería tocar máis, pero tuve moitos amigos que sempre tiraron por mí pa diante. Sempre. Non debes deixalo, tens que seguir. Fun tirando, hasta ahora, que me pasou outro... Isto, que agora estou aquí... Morreuche outro fillo? Sí, morreu outro fillo fai 6 meses. O único que me quedara, 51 anos, un chaval tamén máis bueno que Diola. Lucho, eso cambia a vida, non? Porque nós tuvemos a suerte, máis a miña muller, de ter 2 fillos moi buenos, moi bons. Nunca nos deron un desgusto, unha mala palabra, todo era papá por aquí, mamá por outro lado. Nunca. Digo que eso cambia a vida, as cousas... Supoño que cambiarán a importancia das cousas. Claro, pero que son cousas da vida que nada lle pode poñer a man diante. Claro, menos mal que nos quedou a netiña esta que temos aí. A túa netiña que é o teu apoio. Netiña, ven aquí. Como se chama a túa netiña? Ven. Séntate aquí co un momento. Que te dije ela? Como se chama? A ver. Onde te sentas? Aí ao lado. Séntate aí no colo do avó. Venga, aí. Como te chamas ti? Sabela. Sabela. E ti tocas tamén e cantas? No. Ni tocas nin cantas? É que me dixeme que tocabas a pandereta, non? Máis ou menos, pero... Tócala máis ou tócala menos, a ver? Máis ou menos. Máis ou menos. A ti gustache que o avó siga tocando? Sí. Pois hai que dicirlo, porque o avó, non sei, ás veces pensa, algunha vez non sei se querer ir tocar. Dalle un bico ao avó, venga, que nos vale tamén aí para que se nos está emocionando.